Decir o que dixo vostede, non decir nada, é o mismo. A Xunta está preocupada, son moitos despedimentos, está facendo un seguimiento día a día, hora a hora, mes a mes, empresa por empresa, e vamos a tratar de garantir e facer todo o que este na nosa man para garantir os dereitos dos traballadores, e vamos a estudiar a subvención, e se realmente despide traballadores, lle pedimos que a devolva. Menuda intervención, acabo de alucinar. Me encantaría ver a cara dos traballadores de Freire Marco están seguindo neste momento. Evidentemente non desde aquí, pero como estamos castigados, porque ahora desde o Parlamento nos castigan para el patio del cole, castigados en recreo, castigados na próxima clase, se lo voy a contar a tu papá e a tu mamá e te voy a poner con os brazos cruzados en cruz, ¿no? Entonces, como estamos en el cole, en el Parlamento, pues estamos castigados e non poden ir. Pero realmente é patético que o Consellero de Industria lle dé esta resposta aos traballadores sin nada concreto. O importante non é que devolva a subvención. O importante é que non se perdan os postos de traballo. O importante non é que a Xunta vaya por ali. O importante é que sí sea o cumprimento dos acordos. O importante é que se plan un plan de viabilidade para a empresa. O importante é saber por que a empresa se decide se a lanzada por un ere de extinción sin buscar ninguna outra saída. O importante é que mañan mismo a Xunta lle diga a empresa que ten que pagar os traballadores as indemnizacións correspondentes. Porque é un roubo os traballadores. Por lo tanto, non me contestou nada. E eu lle pido que, por favor, conteste. Non das súas intencións, sino na realidade. Que pensa facer a Xunta? Que vai a facer? Que medidas ten xa pensar? Para non pensar que... Moitas gracias.